Nova reordenación do tráfico en Cambados. Desta volta, o Concello elimina os camións de alta tonelaxe da avenida de Vilariño na PO 550, a principal vía de entrada ao centro da vila. Os camións e trailers que teñan máis de 5,5 toneladas van a ter que utilizar un recorrido alternativo para poder acceder na súa maioría ao que é o Porto de Tragobe e van a ter que acceder pola primeira salida da vía rápida en Corbillón, Avenida de Villa García, Avenida da Coruña, Pombal e Porto de Tragobe. Este recorrido prácticamente supón o mesmo tempo que utilizando a Avenida de Vilariño. Xa hai 15 días que a medida está en marcha coa instalación dos sinais correspondentes en diferentes puntos das estradas que levan a Cambados e que supuxeron un custo de 2.000 euros ás arcas municipais. A reordenación conta con todos os permisos da Xunta de Galicia e supón unha importante mellora en materia de seguridade. É un gran paso para Cambados en que en materia de seguridade. Hai que recordar que esta é a principal entrada a Cambados, temos 10 pasos de peóns ata a Plaza do Concello e aparte temos un colexio que é o Colexio de Magariños, que é un dos que máis alumnos ten de Cambados. E era unha demanda, pois, do colexio, unha demanda da veciñanza. O Concello xa informou deste cambio ás empresas instaladas no Porto de Tragobe, o principal destino destes camións de gran tonelaxe. Como xa sucedera noutros puntos, nas primeiras semanas reforzarase a presenza policial á entrada da Avenida de Vilariño. Durante estas primeiras semanas vai haber policía local pois informando e comunicando da reordenación do tráfico e, bueno, se hai algún condutor que este despistado, pois de inicio non se vai a multar, senón que o objetivo é informar e concienciar a todos os condutores de que utilicen esa ruta alternativa. Van a poder acceder ao que son os buses, evidentemente, e servicios. Como sabedes, aquí hai centros comerciales e hai empresas de transporte e obviamente van a poder acceder cos camións aínda que teñan máis de 5,5 toneladas. Esta reordenación súmase a outras xa executadas polo Concello nos últimos 18 meses. A restrición do tráfico pesado na EP 9002 por diante do Colexio de Corbillón e na zona de Bouza de Padrón en Ouviña e as penalizacións parciais da Praza das Rodas, Rúa Isabel II e a Praza de Fefiñáns.